Facer unha representación de cada provincia, obviamente, de cada unha das cidades grandes de Galiza. Entonces, bueno, temos representación de Pontevedra, Coruña, Santiago, Ferrol, Vigo e Ana, que leva a zona de Carballo, Costa da Morte, non? E Óscar, que está en Ourense. Alberto Castro é o representante de Lugo, entonces sempre que teñades algo que contar, algo que observar ou algo que non sei, que comentar, pois é bo que contactedes. En principio, bueno, estamos todos abertos a todo, pero vamos, en principio contactar coas personas que sexan os representantes. Para ir abreviando entonces un pouquiño, xa que nos demoramos bastante, vamos facer unha lectura dos estatutos. Entonces, Ana vai ler os estatutos agora. Non sei, despois vai vir Antonio, que é o abogado. Si queredes comentar algo sobre os estatutos ou si tedes algunha dúbida, podémoslo falar e el, en principio, que foi tamén un apoio grande para facer os estatutos, pois pode aclarar todo o que as dúbidas que tenemos. Hola, buenos días a todos. Disposicións xerais, denominación, ámbito territorial e profesional, duración, dominio e fins. Artigo 1. Conforme ao artigo 22 da Constitución e de acordo co réxime xurídico da Lei Orgánica 1/2002 de 20 de marzo de 22 de marzo, reguladora do dereito da asociación e normas complementarias, con capacidade xurídica e plena capacidade de obrar e carente de ánimo de lucro, constitúese a asociación denominada Asociación Profesional de Fotoxornalistas de Galicia, APFG. Artigo 2. A Asociación Profesional de Fotoxornalistas de Galicia ten un ámbito autonómico integrado no seu seo aos que traballan por conta allea ou por conta propia, como informadores gráficos que voluntariamente soliciten a súa afiliación. Artigo 3. A asociación, ven constituída por tempo indefinido, gozará de personalidade xurídica e terá a necesaria capacidade xurídica de obrar en cumprimento das súas fins. O seu funcionamento axústase a principios democráticos. Artigo 4. O domicilio fíxase na rúa Ponferrada, número 9, baixo, Santiago de Compostela, sen prexuízo de que poida acordarse pola Asamblea Xeral no uso das súas atribucións o ámbito o cambio a outro domicilio ou a creación de delegacións ou representacións que consideren convintes. Artigo 5. As fins da asociación serán basicamente as seguintes: A representación, defensa e promoción dos intereses económicos, sociais, profesionais e culturais a nivel autonómico de todos e cada un dos seus asociados. Promover a defensa dos dereitos de autor, morais e materiais, derivados da obra dos asociados de acordo coa legalidade vixente e aos tratados internacionais. O fomento da solidaridade profesional e humana entre os seus propios asociados. A participación en cantos estudos e proxectos de carácter profesional e laboral se formulen pola asociación e polas diferentes asociacións nela integradas ou federadas. A xestión e defensa dos asociados diante dos organismos correspondentes a efectos da obtención das máximas facilidades para os profesionais do fotoxornalismo no lexítimo desenvolvemento das súas funcións. A representación a nivel autonómico na negociación colectiva dos dereitos laborais dos seus asociados. A promoción profesional mediante a organización de cursos, conferencias e demais actos culturais, a creación de premios destinados á defensa da exaltación das virtudes profesionais, a colaboración e defensa de cantos profesionais nacionais ou estranxeiros non encadrados na asociación en canto se atope nun caso de necesidade por razón da súa actividade profesional. A participación e a adhesión, no seu caso, a cantos organismos de índole nacional ou internacional contribúan á defensa de intereses similares. O control regulamentario dos seus propios asociados mediante o oportuno censo de inscripción. Editar publicacións periódicas, libros, en calquera outra clase de soporte audiovisual para difundir as actividades da Asociación Profesional de Fotoxornalistas de Galicia. Calquera outra fin que por acordo da Asamblea Xeral lle fose encomendada, sempre dentro do máis absoluto respecto á legalidade constitucional vixente. E inspirados no dereito á liberdade de expresión consagrado no artigo 20 da Constitución española. Título 2. Dos membros da asociación. Artigo 6. O ingreso na asociación será voluntario. A efectos de formalizar o ingreso, os interesados deberán cursar a oportuna solicitude á Xunta Directiva, acompañando da mesma documentación acreditativa da súa actividade profesional que consiste en requisitos para informador gráfico con relación laboral, certificado do medio informativo para o que preste os seus servizos, categoría profesional e número de afiliación da Seguridade Social e fotocopia da última nómina. Requisitos para o informador gráfico sen relación laboral, fotocopia dos xustificantes de cobro dos últimos 6 meses, certificado do medio informativo onde colabore facendo constar a data de antigüedade e os traballos realizados no mesmo, fotocopia da licencia fiscal IAE ou da mutualidade de autónomos. No caso de non cumplimentar estes requisitos, a Xunta Directiva decidirá tendo en conta o historial que adxunte o interesado. Recibida a anterior documentación, a Xunta Directiva acordará o que proceda respecto á petición do ingreso. Os interesados aos que lle denegue a súa admisión poderán volver solicitar a súa incorporación á mesma unha vez cesen as causas que motivaron a denegacións previas presentación da nova solicitude de ingreso. Artigo 7. Os asociados clasifícanse en activos, vitalicios, xubilados e de honra. Serán asociados activos aqueles fotoxornalistas que teñan unha actividade profesional legalizada aos efectos laborais e da Seguridade Social. Serán asociados vitalicios os que, de acordo cos regulamentos vixentes, fosen ao aprobarse os presentes estatutos e aqueles fotoxornalistas que permanezan na asociación como asociados activos durante 20 anos. En réximen de reciprocidade, a asociación computará a estes efectos o tempo de permanencia como asociados noutras asociacións de fotoxornalistas sempre que os seus regulamentos exixan os mesmos requisitos que a Galicia para os asociados activos. Serán asociados xubilados aqueles fotoxornalistas xubilados que aínda estando en activo cumpran os requisitos legais para solicitar a xubilación ou sexan dados profesionalmente de baixa por enfermidade ou incapacidade física permanente e así o xustifiquen a efectos laborais da Seguridade Social, pasando á situación de xubilados, coa correspondente reducción de cotas e sen perda de ningún dos seus dereitos. Serán socios de honra aquelas persoas ou entidades que fosen merecedoras a tal distinción pola súa destacada labor en prol das fins da asociación ou outros méritos que merezcan esta distinción. A Xunta Directiva ditaminará o procedemento de proposta e aprobación que será sen acordo en Asamblea Xeral, que deberá ser acordado en Asamblea Xeral, perdón. Serán membros protectores aquelas empresas relacionadas directa ou indirectamente con socios de pleno dereito anteriores e cuxa actividade persiga algunha das fins dos presentes. Estatutos que voluntariamente soliciten o seu ingreso na Asociación Profesional de Fotoxornalistas de Galicia. As altas e baixas faranse constar no libro de rexistro de asociados. O voto dos asociados compútase en todos os casos como tal, non existindo diferencias entre activos, vitalicios ou xubilados. Os socios provisionais non terán dereito a voto. Os asociados de honra, polo seu propio carácter, están exceptuados de todo dereito e deber estatutario. Artigo 8. Son dereitos dos asociados. Polo feito de selo, e só coas limitacións que se establecen nestes estatutos, os asociados teñen dereito social de presentar iniciativas á Asamblea Xeral e á Xunta Directiva, utilizar os servicios asistenciais e as instalacións comúns da asociación, participar nos actos comunitarios e obter información sobre a marcha da entidade, participar nos asuntos da asociación a través dos órganos e normas establecidas ao efecto e sempre sen perxuizo do principio de libre iniciativa. Beneficiaranse de todas as prestacións establecidas institucionalmente de acordo ao criterio de igualdade, obxectividade, especificidade e transparencia, e sempre con observancia da regularización da regulamentación vixente, sinto, eh? Si te cansas, Xa, bueno, perdón. Claro. Obter a orientación profesional necesaria en cada caso, conforme ás capacidades do interesado e aos medios disponibles da asociación. Interpoñer as accións legalmente procedentes contra a denegación de información, beneficios e prestacións. Recibir o asesoramento legal cando se vulneren ou menoscaben normas ou dereitos que lle correspondan no exercicio da súa profesión, na medida que poida concretar a asociación de acordo coas súas directrices orzamentarias. O desfrute dos medios culturais da asociación no marco das normas vixentes para cada caso. O exercicio da súa profesión conforme á normativa que estableza ao efecto. Son deberes dos asociados. Igualmente, o asociado ten o deber social de apoiar e compartir as fins da asociación, cumprindo o disposto nos presentes estatutos e nas normas aprobadas pola Asamblea Xeral, a Xunta Directiva. Velar polo seu prestixio, participar nas súas actividades, colaborar nas súas tarefas, estar ao corrente no pagamento das cotas, cumprir todos os deberes que se derivan dos presentes estatutos e observar as normas de compañeirismo e convivencia comunitaria, observar o debido respecto cara aos demais asociados e á asociación, colaborando solidariamente na defensa da asociación, no logro das súas fins e na boa marcha das súas actividades. Aceptar e desempeñar dilixentemente e con lealdade asociativa os cargos para os que sexan propostos ou elixidos, agás que medien causas que o impidan e sempre dentro do estrito respeto á súa liberdade individual. Comunicar por escrito os cambios de enderezo, teléfono, enderezo electrónico, datos bancarios e ou condicións profesionais e outros cambios das súas circunstancias personais que podan ser de interese para a asociación. Ter unha actuación profesional acorde aos principios da Asociación Profesional de Fotoxornalistas de Galicia e ás normas deontolóxicas que aproba a Asamblea Xeral da Asociación e respectar o Código deontolóxico da profesión xornalística no exercicio da información gráfica. Artigo 9. Os asociados poderán deixar de pertencer á asociación en calquer momento notificando por escrito á Xunta Directiva con antelación de 10 días e data de baixa, para que a Xunta Directiva acepte dita notificación e esta produza os seus correspondentes efectos e anotacións. Será necesario que o asociado estea ao corrente das súas obrigas sociais e estatutarias. As baixas e as condicións ou circunstancias que dan lugar á mesma serán inscritas no rexistro de asociados. Artigo 10. A afiliación á asociación leva inherente o pagamento da cota que determina a Asamblea Xeral, a proposta da Xunta Directiva de conformidade aos presentes estatutos. A citada cota aplicarase por igual a todos os membros da asociación. Artigo 11. Daráselle unha acreditación aos membros da asociación que terá efectos en todo o territorio autonómico. O asociado recibe dita acreditación en calidade de depósito, polo que deberá devolvela en caso de deixar de pertencer á asociación. A validez da acreditación como membro da asociación é de 2 anos. Artigo 12. A Xunta Directiva poderá acordar a baixa de calquera dos seus membros polas causas seguintes. A. Incumprimento das obrigas establecidas nos estatutos e regulamentos de aplicación. B. Incumprimento dos acordos adoptados pola Asamblea Xeral ou pola Directiva na esfera das súas respectivas competencias. C. Incumprimento das obrigas económicas que para o sostemento da asociación se teñan establecido estatutariamente, entre os que se atopa a devolución de dúas contas anuais, dúas cotas anuais, perdón. Utilización indebida dos carnets e distintivos profesionais. A vulneración grave ou reiterada do Código deontolóxico da profesión xornalística no exercicio da información gráfica. O asociado ten dereito a ser escoitado con carácter previo á adopción de medidas disciplinarias e con elas ser informado dos feitos que dean lugar a tales medidas, debendo ser motivado o acordo que no seu caso impoña a sanción. A perda da condición de socio implicará a obligación de devolver aos órganos creditores da asociación cantos documentos ou acreditacións fosen expedidos en virtude de tal condición, e a negativa ao reintegro de tales documentos dará lugar á formulación dos oportunos procedementos xudiciais. Bastará para considerar incumplida esta estratexia o transcurso de 10 días contados a partir da data de recepción da carta que polos órganos reitores se remitirá ao interesado facéndolle constar a perda dos seus dereitos como socio e a solicitude de devolución dos carnets, credenciais ou brazaletes expedidos pola asociación. Perdona, descansa un momentito. Perdóname. Non é normal, pero se hai xente que se quere marchar, que creo que había xente que tiña presa, non sei que e tal, queredes que continuemos facendo a lectura dos estatutos ou preferides que cortemos, ledes tranquilamente os estatutos? Sí. ¿Sí? Encantada. Seguro? Antonio, eso está bien hecho? Sí. Sí, lo que sí es cierto es que efectivamente estos estatutos se constituyeron Sí. siempre son todo mejorable y que efectivamente el incremento tan solo hay que proponerlo y realmente se hace. De acuerdo. Esta es la base de lo que Vale. hablamos De acuerdo. Entonces, si queredes, pois eso, ledes eso con calma. Si alguén ten algunha dúbida, pois mentras este Antonio aquí,. Vamos facer despois unha ronda de preguntas e se tedes algunha dúbida, el vos lo pode contar. El tamén vai facer despois unha presentación dos servicios que vai prestar, que vai poder prestar, tal. Entonces, cortamos aquí e continuamos con outras historias. Vale. Gracias, Ana. No. Gracias a todos. Respiras, ¿no? Sí. Vale. Bueno, cales son os obxectivos da asociación? Promocionar e impulsar en todos os seus aspectos a fotografía de prensa profesional, destacando o seu valor como ferramenta esencial de comunicación e documentación. Agrupar ao colectivo de profesionais de fotografía de prensa e reporteiros gráficos que desenrolan a súa labor no sector editorial ou da comunicación. Promocionar a imaxe e o traballo dos seus asociados, así como sensibilizar os organismos e entidades tanto públicas como privadas sobre a importancia social, cultural e económica da súa labor na prensa e nos medios de comunicación. 4. Procurar unha cobertura legal para os seus membros, para o cal contarán cunha asesoría xurídica e con unha acreditación que lles permitirá desenrolar mellor o seu traballo. Representar, defender e promocionar os intereses económicos, sociais, profesionais e culturais a nivel estatal e internacional de todos e cada un dos asociados. Fomentar a solidaridade profesional e humana entre os seus asociados, así como a colaboración con outros grupos profesionais. Promover a defensa dos dereitos de autor morais, materiais derivados da obra dos asociados de acordo coa legalidade vixente e os tratados internacionais. Que propoñemos de cara aos próximos anos? Que accións temos un pouco pensadas? Como vos decía antes, vaise crear un carné de prensa que facilite a identificación dos asociados. É algo no que estamos traballando agora mesmo, que xa se estableceron contactos coa delegación do Goberno en Galicia. En próximas datas realizarase un diseño que se lles presentará xunto cos datos da asociación e eles mesmos darán a coñecelo a todas as forzas de seguridade do Estado e locais tamén que desenrolan o seu traballo en Galiza. O que sí, vamos pedir que todos aqueles que vos asociedes e que recibades, obviamente, o carné, que fagades un uso serio e responsable deste carné. Como xa cubristedes a enquisa, bueno, vamos enviala tamén aos colegas que non estiveron. Entonces, vais a facer unha enquisa sobre a situación profesional dos fotoxornalistas en Galicia. E ben, todo aquel que queira pode participar nesta enquisa, que será completamente anónima, e eses datos darán lugar a un estudo que será presentado a todos os asociados. Supoño que tamén despois algún día enviaremos, cando teñamos a enquisa feita, perdón, a enquisa rematada e o estudo terminado, pois presentaremos así, supoño que de cara á prensa e tal, supoño que tamén é un tema interesante para facer algunha historia sobre eso. Buscaranse convenios con empresas comerciais que faciliten pois posibles descontos aos asociados en materiais de traballo ou en seguros. Hoxe, de feito, como vedes, temos unha pequena mostra de material que está cedida en parte pola empresa Fotoca, que é unha tenda de Barcelona, que tamén venden por internet. E eles mesmos, si, de cara a nós, de cara aos asociados, pois tenemos unha serie de descontos. Eso sempre tenemos que falar con eles, é dicir, cando vayades a comprar algo, decides, pois, somos asociados de Galicia, da Asociación de Galicia, e eles se aplicarán o correspondente desconto. Pero sempre hai que comentalo, porque senón, obviamente, non o saben. Temos tamén material cedido por Sony, e despois no taller de José Gegúndez, bueno, ahora non está, pero bueno, despois dará un pequeno taller así demostrando, facendo unha pequena demostración así con material, e Sony e Sigma, efectivamente. Ben, seguimos. Máis cousas que queremos facer. Estamos pensando tamén en facer un homenaxe a fotoxornalistas veteranos anual. Pensamos que é un bo xeito de darlle, pois eso, un agarimo especial a eses colegas que deixaron a profesión e que xa son historia, pois, evidentemente, da comunicación en Galicia, non? Forman parte de nós tamén, bueno, e moitos deles, pois, quizás foron maestros de todos vós, non? <laughs> Algunos. <laughs> Algunos non lo merecen. Non dixen nada. Bueno, vamos promover tamén unha bolsa a novos talentos do fotoxornalismo galego. E a idea é facilitar unha axuda para que eses xóvenes valores, pois, podan realizar unha reportaxe que eles propoñerán. O formato témolo que decidir entre todos, e, por suposto, os seleccionados serán por votación dos asociados ou dun equipo comisarial que no seu momento se montará. Creo que todos os que estades aquí participastedes na exposición que fixemos hai un par de anos que comezou. Entonces, queremos voltar a repetir a experiencia. A idea é facer unha proposta bianual, sobre todo destacar o éxito que tuvo, non? A Galicia Inédita, que recorreu cidades de toda Galicia e que chegou tamén a Madrid. Recordade que foi unha colaboración que se fixo coa que chegamos coa Asociación de Periodistas de Galicia, que por certo non podo deixar de agradecer o traballo feito pola súa presidenta, María Méndez, na búsqueda dos contactos coas administracións que financiaron esta exposición e o libro que se publicou. Fernando trouxo unha caixa de libros. Bueno, creo que todos tedes os libros que se publicaron. Se alguén non o ten, perdón, pois pode levar algunha. E José, recuerda que despois te demos o libro, e Antonio tamén te dará un libro. Como sabedes, esta exposición fíxose máis que nada, a idea era conseguir a posible financiación, daquela posible, agora xa é de facto, para levar a cabo esta asociación e financiar todos os custos de facela. Foi, como vos dixen, un éxito e o montante total de cartos conseguidos gracias á exposición e aos libros para a asociación foi de 7.700 euros. Penso que é unha cantidade coa que partimos, é unha cantidade obviamente que vai directamente para a asociación, e coa que podemos facer frente aos gastos derivados para a creación da asociación. Este ano continuaremos con dita colaboración, e xa se están establecendo os primeiros contactos coas administracións. Ese é un tema que leva a presidenta da asociación de periodistas, porque ela ten mellores contactos que nós, obviamente, <laughs> pero e que se sabe mover moi ben en ese ámbito. E si todo vai ben, o próximo ano vamos lanzar unha segunda edición desta exposición. A intención que temos é manter ese financiamento que nos chega a través de esas exposicións, sempre cando, obviamente, todos estedes de acordo con eso. Si hai outras ideas, tamén, pois haberá que estudialas, e si tedes outras ideas que completen pois, a idea da exposición, pois, é ben recibido todo tamén. Xa vos digo que isto que se pretende é que sexa unha asociación cunha directiva e tal, pero que seamos todos aportadores de ideas e aportadores de tal, porque é o único xeito de que isto sexa unha asociación viva, porque senón ao final é algo que está aí e que non chega a facerse nunca nada. Entón, o que queremos é facer historias, facer cousas e que se sepa de nós, obviamente, o que temos que facer, que se saiba de nós. E un pouco que buscamos é a visibilidade. Talleres de formación. Tamén estamos abertos a que se fagan esas talleres, que se fagan propostas sobre talleres para a formación, e hoxe, de feito, temos un pequeno taller que fará José Gegúndez. Bueno, despois o presentarei, se non o coñecedes, pois é un colega de hai moitos anos e penso que vai ser interesante. Desde hai 10 días, máis ou menos, 15 ou 20, non, Fernando? Fernando me aclarará, temos uns marcos en propiedade. Bueno, si estades no grupo, creo que xa o saberedes. Estes marcos xa son propiedade da asociación, veñen donados, son 50 marcos, donados por unha ONG, conseguíronse gracias á axuda de Javier Teniente, que nos puxo en contacto con eles. A idea é darlles uso e, se no futuro alguén precisa deles, pois pode solicitalos. Están abertos, o sea, están aí precisamente para cesión dos asociados, si tedes algunha exposición. Non recordo o tamaño dos marcos, pero creo que están moi ben. Son 50 e veñen nas súas caixas de transporte, que tamén eso costa unha pasta, sinceramente. Máis cousas. Temos que facer unha imaxe, crear unha imaxe corporativa. Entonces, bueno, poñerémonos con eso, faremos tamén unha páxina web e moveremos tamén redes sociais, pero bueno, eso é algo que iremos pouco a pouco facendo porque, bueno, estamos empezando. Entonces, bueno, como por agora temos cartos, a idea é darlle uso aos cartos, así que penso que tamén será algo que fagamos en breve. En principio, esas son as propostas que traemos para todos vos. Sí. O tema das cuotas. En principio, temos pensado facer unha cuota de 50 euros anuais. Pensamos que é unha cantidade non cara. Si o dividimos entre meses, sale algo así como 4 euros e tal por mes, é dicir, un café e medio ou dous cafés, dependendo de onde os tomedes. Así que, bueno, esa é a idea. Vamos deixar este ano, o que queda de ano, en principio, libre, para que vos lo pensedes, e a partir de xaneiro até marzo, non? Falamos, máis ou menos, pois comenzaremos a mover o tema das cuotas. Como máis ou menos creo que temos os contactos dos que estades aquí e da xente que está fora, pois, bueno, pois se lle comunicará tamén. Entonces no seu momento pois faremos eso, un aviso sobre as posibles pagos de cuota. Antes estaba falando con Antonio, co noso abogado, e creo que me comentou, bueno, agora non lo aclarará, creo que eles tiñades un programa para facer ese tipo de historias, non? Entón, bueno, creo que será bastante máis fácil para todos nós se o facemos todo a través dunha plataforma desas. Se non, estamos abertos a outro tipo de pagos, de cuotas, é dicir, Bizum, transferencias, etc, etc. Máis cousas. En principio, bueno, queda algo así máis pendente que recordedes, Ramón? Nada? <laughs> Vale. Pois si che vai ben, Antonio, si queres facer, bueno, Sacar. Ah, perdón, sí. Bueno, sacaremos al carné de prensa. Ah. Y también lo de, habrá que mirarlo entre todos, si usamos brazalete o peto. Si un día hay un problema hay una manifestación o lo que sea y nos dicen identificarnos, pues usar brazalete o peto. Y eso es lo que todos queramos. Sí, eso, pues en su momento, pues... Porque, oye, pues mira, cuando fuera lo de Barcelona, hubo brazalete, ¿no? Sí. Los altercados que hubo, los problemas que hubo, ¿no? En Barcelona había tanto petos como Como brazaletes. como brazaletes y Vale. Había tanto petos como brazaletes, o sea, a Asociación de Prensa de Cataluña, que era quen rexía esto, daba petos e brazaletes e deixaba un pouco a disposición dos fotógrafos que estaban identificados o uso ou non dos dispositivos que quixeran, non? Nós aquí creo que o que planteamos, para non meternos en demasiados gastos, o mellor poñernos de acordo para ter todos o mesmo, ou se decidimos que teñamos os dous e que despois cada un faga uso do que queira, pero entendo que hai situacións nas que será unha cousa mellor e situacións nas que outra, pero mellor é o que falamos nas reunións foi poñernos de acordo en ter un para non tampouco facer un gasto excesivo en merchandising da asociación, no? Porque ao final xa vamos ter o carné e ter ou un brazalete ou un peto. Bueno, bueno, xa eso será algo que decidamos e que se falará en asamblea, etcétera, etcétera, pero a miña opinión <laughs> é que é moito máis cómodo traballar con brazalete que cun peto. Pero bueno, eso despois a xente decidirá. Tedes algún comentario así máis que facer? Antonio, si queres, bueno, Antonio é o noso asesor legal, vainos comentar algo sobre o que el pode aportar. El foi o que nos axudou o que nos ten axudado para o tema legal e para levar adiante os estatutos para ver posibles posibilidades, cambios que había nos estatutos e tal. Ten un gabinete xurídico, non? E legal e asesoría tamén, non? En Vigo, pero traballa en toda España, en Galicia e fora, si fai falta. Sí, claro, acabo de llegar de Madrid, así que. É profesor de Dereito Laboral, non, se non me equivoco, en a Universidade de Toledo. Segovia. Perdón, Segovia. É que onte pasei por alí por Toledo. Sí. <laughs> Vale. Desde hai moitos anos 25 anos, 25 anos. Efectivamente. E está especializado en temas de dereitos de autor. De reclamaciones de toda índole, es decir, ya me permites. Adiante. Nada, bueno, nos conocemos de hace tiempo, así que somos. <laughs> Y bueno, pues cuando me propuso esto, efectivamente. Además de las motos compartimos más cosas. Sí, porque las motos es lo que nos unió realmente. Pero bueno, la realidad es la siguiente, es decir, cuando nos propuso esto, esto viene de hace mucho tiempo, de Sellén y Mascagni y demás, ¿no? Los estatutos están conformados para iniciar, y esto es lo que quiero manifestaros, es decir, en ningún momento están blindados, ni mucho menos, sino que efectivamente es el inicio de algo que puede ser mucho mejor o incluso o esto servir, ¿no? Están abiertos a todo tipo de situaciones. Tener en cuenta que la asociación nace de un germen que efectivamente se va conformando con distintos aspectos y distintos ladrillos. Entonces, indiscutiblemente se podrá mejorar, toda la vida es mejorable. Lo que está es la base. Así pues, cualquier tipo de circunstancia que podáis sugerir y se estudia, se podrá incorporar, siempre y cuando no anda en contra de los artículos que ya están. Y si están, pues hablaría en la asamblea. Si bien es cierto, que es lo que comentaba, con relación, hay un tema que siempre hablamos, Miguel y yo, es el tema de vuestras fotografías, ¿no? Es decir, un día estábamos en Vigo y de repente una fotografía de él estaba en un congreso de medicina, ¿no? Bueno, un congreso de algo. Entonces, de repente, ¿qué pasa con eso de autor, ¿no? Es decir, porque ya me pagaron, ya me la pagaron, no me la pagaron, forma parte de lo que mi trabajo porque tengo una actividad profesional. Es complicado todo eso, ¿vale? Porque sí que efectivamente nosotros tenemos clientes que efectivamente utilizan, por ejemplo, los mickeys para hacer las fiestas y demás, y se ponen la careta y nos llaman desde Madrid y nos dicen, oye, sacar ese Mickey de la página web de tu cliente porque si no te vamos a denunciar por derechos de autor, porque hay una empresa, que hay un despacho de abogados en Madrid, en una de las torres, que se dedica solo a eso. Es decir, tenemos otra clienta que de repente compró unas camisetas en mercadillo con una lengua, ¿no? De Rolling Stone, y de repente, pero no os puedo, 20 días después ya teníamos este despacho encima, ¿no? ¿Y qué pasa con nosotros? Es decir, nuestras fotografías que de repente Miguel la ve ahí y dice, ¿y este por qué está si yo no tengo nada que me está facilitando eso, ¿no? Muy complicado, puede ser, porque de cada uno de vosotros, y conozco a algunos y algunos que no están, pues sé que tienen distinto, aparte de haber hablado con ellos, Es decir, tenéis distintas relaciones con vuestros pagadores, ¿no? Es decir, autónomos, trabajadores dependientes, y a lo mejor es eso lo que efectivamente hace difícil ver el contexto de vuestras fotografías. Pero sí que es cierto que es un tema que siempre lo hemos propuesto y hay que estudiarlo profundamente para ver hasta dónde puede llegar esa circunstancia digamos, de vuestro trabajo. Yo, por ejemplo, cuando hago una demanda, ¿esa demanda de quién es? ¿Esa demanda es mía o es del cliente? ¿Tengo obligación de dársela al cliente o es mía porque la hice yo? ¿Sí? Esto es, digamos que es un doble vertiente, ¿no? Pues a vosotros os pasa igual. Esa fotografía, vale, yo trabajo, yo te la doy, pero te la doy a ti, no se la doy al otro para que la saque de internet, la baje y la utilice. Es que eso es lo que tenemos que buscar, ¿no? Es decir, eso es lo que hay que buscar. Y luego también el vínculo que tenéis con vuestros empleadores. Es decir, todos he sabido que después de las sentencias del TJUE, cada vez más el tema este de autónomo dependiente ya se está quedando muy atrás. Es decir, el autónomo dependiente, ¿cómo es autónomo dependiente? Porque yo elijo a dónde voy a hacer la fotografía o me dicen que vaya. Efectivamente, yo dónde tengo ese lugar para sacar mis negativos o para, lo tengo en lugar de trabajo, lo tengo en mi casa. Hay muchas cosas que esas circunstancias también habría que analizar y sobre todo, bueno, no quiere decir que lo vayamos a hacer mañana, pero si bien es cierto que estos hechos son los que puntualmente son los que nos afectan y los que siempre Miguel y yo pues hemos tratado de hablar en mis reuniones, en el café o lo que sea, que efectivamente le afectaba a él y por ende a todos vosotros. Nosotros, desde el despacho que tenemos en Vigo, como bien acaba de decir Miguel, nosotros hacemos unos servicios totalmente integrales para todos los afiliados, para todos los asociados, con unos descuentos en sí, dependiendo de lo que necesitéis también, porque no es una necesidad que a lo mejor tengáis todos igual. Pero sí que es cierto que actuamos en toda España. Acabo de llegar de Madrid porque tenemos clientes allí, bueno, llegué a las 2 de la mañana, porque efectivamente tuve ayer reuniones por la tarde. Entonces, actuamos por donde sea necesario, sobre todo buscando un poco la iniciativa de lo que necesitéis. Entonces, nosotros lo que hacemos es, os propondremos unas cuotas con los servicios, unos descuentos para las defensas jurídicas que tengáis, que no sé si lo necesitáis o no. Un abogado nunca está mal tenerlo en la familia, y si lo tenemos de mano, pues mucho mejor. Entonces, esas circunstancias son las que nosotros, pues, os vamos a hacer unos descuentos que la propondremos en la próxima página o os mandaremos unos correos con los servicios que os podamos prestar y en definitiva lo que os podamos ayudar. Es también hacéis también asesoría, gestoría. Sí, la gestoría, la de los servicios. Si a alguien le interesa, pues que se sepa también. Sí, efectivamente, todo, por eso lo está diciendo, es decir, os damos unos servicios relacionados con la gestoría, con el asesoramiento, con todo lo que efectivamente es un pack integral para las necesidades que podáis tener, que es una de las cosas. También somos también a otros colegios profesionales, que también le damos asesoramiento, y a otros sindicatos, quiere decir que tenemos varias, y generalmente la asesoría jurídica es un departamento que todo el mundo utiliza, ¿vale? Hemos observado que efectivamente las necesidades ya no son solo de carácter profesional, sino pues son de carácter incluso hasta personal, porque al final si tienes a alguien que te resuelve de la primera entrada una circunstancia personal, pues ya la dejas resuelta, aunque luego profundices sobre el tema. Entonces, la asesoría, que también la tenemos a través justamente también de la asociación, pues tratamos de cubrir esas necesidades, y la gestoría un poco, me imagino que yo no sé cuántos autónomos estáis aquí, o cuánto personal laboral contratado en régimen general estáis. Lo que sí que es cierto es que los autónomos tenéis unas necesidades, y cada día más. Verifactu, yo no sé cuántos por autónomos, ¿qué somos? ¿La mitad? ¿5, 6? 30%. Sabéis que tenéis el Verifactu ahora, ¿no? A partir del 1 de enero, ¿no? Es que no quiero dar la chapa, pero es que tenéis un problema. No, bueno, yo lo tengo solventado, pero tenéis un problema con el Verifactu. ¿Por qué? Porque efectivamente todas estas facturas que hacíamos, bueno, la dejamos ahí en el aire y luego vemos a ver qué hacemos, la cambiamos porque al final tal, olvidaros de todo eso. Es decir, el mayor problema que vamos a tener a los autónomos pequeños es efectivamente esa factura que le hacemos, oye, dame una factura por esto, vale, bueno, es que ahora no te la puedo pagar, págamela, sí, pero es que ya está hecha, para luego si tenemos que, no, digamos, si no me vas a pagar, no solo es romperla, sino que tienes que hacer una cantidad de procedimientos del Verifactu que de verdad no merece la pena. Mira, no me la pagues. No, la realidad es esa, es decir, Todo eso pues os ayudamos también, es decir, imagino que posiblemente los que ya estáis desde autónomo hace tiempo ya lo tendréis y a lo mejor lo tenéis cubierto. Si no lo tenéis cubierto, nosotros también os facilitamos ayuda para eso. Es decir, ¿por qué? Porque tenemos también un informático que forma parte del gabinete que de alguna manera también tiene su propio programa para ayudar a todo el tema. No es uno comercial de estos que hay por ahí que te lo metes y después a ver cómo te buscas la vida, no. La realidad es esa. ¿Por qué? Porque sobre todo lo que hemos observado con los autónomos que ya hemos hecho alguna práctica con nuestros clientes es que efectivamente el problema que tienen es, ya sabéis que vosotros hacéis la factura, la manda Hacienda, Hacienda viene el ok y se queda aquí. El problema está en que cuando queréis hacer, pues no sé, una rectificación o demás, ¿qué hacéis? ¿Hacéis una? No, tenéis que primero mandar, luego volver y luego hacer la factura nuevamente. Es decir, hacéis tres facturas por una factura. Y ahí es donde está todo el problema. Tampoco os quiero dar en esto porque esto ya es una cuestión de gestoría, pero que eso también os podemos apoyar. En resumen, estamos aquí desde que Miguel y yo hablamos, pues eso, para apoyaros en lo que necesitéis y cualquier necesidad cubierta estaría dentro de nuestro gabinete. Está al lado de Povisa, los que conocéis Vigo, está justamente en la calle Barcelona, está al lado de Povisa, pegado prácticamente al lado. Pues cualquier cosa, y es eso, bueno, nos tenéis a vuestra entera disposición cualquier necesidad que tengáis. Bueno, Mardo, que é o nome da empresa, vai levar o que é o tema legal da asociación, entonces, bueno, teremos o contacto directo con eles para calquera necesidade e tal, pois. Si cualquier pregunta que tengáis. Si queredes facer algunha pregunta, bueno, agora xa pasamos ao tema de ruegos e preguntas, si queredes facer algún comentario, algunha pregunta, si ten algún tema, si é de algún tema legal e tal, pois volo podo preguntar. Si queredes saber algo ou comentar algo sobre os estatutos ou o que queirades. Que para facerse membro da asociación, que interés ten aportar a nómina? É que non entendo ese apartado. Ah, falas da enquisa. No. Pon nos requisitos para informador gráfico con relación laboral. Fotocopia da última nómina, pero non vexo. Yo. Bueno. Non o vexo. Sí, vamos a ver. Ah, non era algo bastante No, pero tiene su explicación, no es, y perdona que porque como No, bien. El problema aquí es qué vínculo nos une a la asociación y de qué manera nos une a la asociación. Es decir, ten en cuenta que, como he dicho anteriormente, aquí hay distintos aspectos relacionados con la forma de estar dentro de esta asociación. Puede ser autónomo, puede ser no nada, es decir, no estar ni dado de alta autónomo ni el régimen general, puedes estar de alta de... Entonces, digamos que lo que hace es para poder ver que el vínculo lo tiene referente. referente. hai outro tipo de certificados, non a última nómina. Ya, bueno, sí. Perdona, No, por favor. No, pero es que esto lo hemos... Es que Eu tamén teño desconocemento, pero eso. No, es que este tema se ha hablado, es que justamente este tema se ha hablado porque, claro, una nómina es de carácter personal, ¿no? Dices tú, digamos, estamos invadiendo a la persona en ese sentido, pero que tiene su explicación más allá de... Es que es esa. A ver, había que facer unha serie de requisitos que teñen que entrar sí ou sí. Entonces, bueno, eu te coñezo desde hai moitos anos, en este caso, pois non vamos precisar de nóminas, nada, porque sabemos Sí. sabemos quen eres, ese tipo de historias. Entonces, bueno, son unha serie de requisitos ás veces que se teñen que escribir nos estatutos precisamente para, bueno, en caso de que veña alguén que non coñeces e tal, pois saber que precisamente que realmente que é fotoxornalista e que traballa para un medio de comunicación, sin máis. Pero vamos, é un requisito sin máis que no noso caso, coñecéndonos, non fai falla. Sí. Perdón. Eu quería engadir, porque este é un punto que foi moi discutido entre a xente que formamos a directiva, que tamén en ruegos e preguntas quería que constara isto, non? É dicir, a xente que estamos aquí sentados, pois foi un pouco por iniciativa de poñernos a fundar todo isto, pero non son cargos aquí que teñamos nós nin que nos collamos, de momento sí polos tres estatutos, pero teñen que ser validados e polo menos dende a miña posición, queda aberta a calquera persona que queira coordinar a zona e demais, eu digo un paso adiante, pero quero dicir, como dixo ben Miguel, isto queremos que sexa algo vivo e demais, non? Se hai alguén que queira formar parte da directiva nas súas zonas e tal, pois se pode discutir, polo menos pola Pola miña banda como persoa representante de Santiago. E o tema das nóminas sí que é verdad que se discutiu moito o tema desto e era un pouco para evitar un pouco o punto este que falábamos na enquisa, que é de intrusismo, non? De que empeza a aparecer por aquí xente que realmente son intrusos e non teñen. De todos os xeitos, non pon nada que na nómina teñan que vir os importes da nómina, poden vir tachados ou Claro, tal, nos temos que ver Que claro. tamén un certificado laboral, Claro. que podes solicitar a túa empresa. Claro, podes pedir un, o sea, o que é unha forma que se redactou porque se copiaron de, pero é un pouco para aquelas persoas que non que teñas dudas de si realmente están traballando ou non están traballando, que se poda dentro dos estatutos ca lei na man defender que decir, tú non pasas por esto, sabes? En plan, non vas a formar parte da asociación profesional porque non és profesional ou porque os profesionales non consideramos. O sea, non vai a servir a los importes de la nómina de nadie porque os Claro, la asociación non lle interesa. Certificado Claro. de actividade. Claro, sí, ou pedir un certificado e dicir algo que como tamén este é un mundillo bastante pequeno entre todos os que conocemos, hai xente que xa sabemos para quen traballa e onde traballa e non habrá que aportar. No noso caso non faría falta. Claro, Como hai medios de comunicación que hacen hai medios de comunicación que, por desgracia, claro, hacen papel a todo el mundo. Xa. ¿Eh? Sí, que pues aquel amigo que tenga, sí, le hace papel, pues yo creo que lo más Vale. pedimos eso para que la Vale. Claro, tamén nos estatutos aquí Que non es unha cuestión Perdona, que digo que nos estatutos pon que ao final é a xunta directiva quen toma a decisión de que esa persoa sexa admitida como sí, membro ou non. Tamén hai que poñer un filtro para que Sí, exacto. É unha forma un pouco de autoprotexer a asociación de profesionais. Y los certificados, efectivamente, perdona, disculpa, los certificados que estás diciendo, que efectivamente lo pueden ejecutar, tampoco son tan específicos como lo que queremos nosotros. Es decir, ten en cuenta una cosa, que la nómina no es, la nómina hay una seguridad social, hay una categoría, hay una... Eso fui un poco, ahí me la asumo esa culpa, en el sentido de que a mí no importa, lo que importa es la categoría, la distribución, lo que hacéis, porque yo lo que no quería... Sí, no, pero es como todo, es decir, sí, de alguna sí, manera... tengo categoría laboral que tens dentro da empresa, sí. Porque a mí un certificado que la empresa trabajas a mí me sirve. Sí, por exemplo, non sei, varios compañeros somos da VOCE, somos aquí casi a gran maioría, éramos ayudantes de redacción. Lo sé, es que lo sé. Mi vínculo, vamos a ver, este tema lo sé porque mi vínculo justamente es y sé cómo vienen vuestras nóminas porque las he visto. Entonces cuando realmente veo vuestras nóminas antaño, veía que efectivamente no aparecía. Entonces digo yo, esto tiene que figurar y por eso fue uno de lo que hablamos. Para eso Para que efectivamente, y no un certificado normal y corriente, porque trabajo en un medio de comunicación, sí, pero ¿qué soy? Claro, Y nosotros aquí reunimos solo a lo que es un aspecto. Como. Xa, pero bueno, ten razón, a categoría profesional que che queren dar, porque eso axuda a loitar despois que seamos fotógrafos. Claro, es que aquí lo que no, realmente se realmente aquí lo que se ha creado es eso, ¿no? Es decir, es lo que realmente se ha decidido, es lo que realmente ponen. Y si de alguna manera la gente quiere con un certificado normal y corriente, y en las empresas tampoco, oye, ponme que soy esto. A veces tampoco esos certificados son ese sentido. Algunha cousa máis? Mira, pon aquí que a representación da empresa, digo da empresa, da asociación, é a nivel autonómico, entendo que, claro, é a efectos máis ben de defensa dos intereses dos asociados que non teñen nada que ver co tema laboral, porque moitos traballan por empresas de fora, de Galicia. No, a ver, a idea, somos unha asociación profesional rexional, o sea, somos basicamente unha asociación profesional de Galicia, pero a defensa dos dereitos nosos e tal vincula, o sea, están abertos a todo o ámbito nacional e internacional. É dicir, que nós podemos, ou neste caso o tema legal pódese abrir a todo o espazo que queiramos. O que pasa é que tiñamos que digamos, acotar Inscribirnos. Eh? Inscribirnos. Sí, claro, inscribirnos es que e acotarnos de algún xeito, non? Se pensó también el carácter nacional, pero efectivamente a lo mejor era un poco en ese contexto muy abrupto. Claro. Pero sí que es cierto que efectivamente cualquier asociado que tenga un interés legítimo en determinados aspectos y la formación donde te encuentres, estamos para defender en cualquier parte. Es decir, sobre todo en ese sentido. Y da igual el medio del que estés hablando, pero tú imagínate, trabajamos en Galicia para el mundo, que si tiene sede en Madrid, nosotros tenemos nuestra sede. en Galicia. Por consiguiente, la defensa, aunque sea por el lugar de trabajo, la defensa Madrid, nosotros defendemos los intereses del colegiado de cualquier parte del territorio, independientemente de que efectivamente el interés para la inscripción. Esto es tan solo burocrático, sino en el momento que también incluso se pensó que es inscribirlo en el ámbito nacional, es decir, eso tampoco es una cosa que también tiene que promover incluso vosotros. Tan solo que te digo. Perdón, eso no se puede hacer a través de, no hay una federación de asociaciones nacional. O hay un registro. Pero no hay una federación, hay en otros ámbitos sí hay federaciones que aúnan a las regionales. Sí. Eso si quisiéramos conformar dentro de un grupo que tal. Sí, claro, sí, que a veces pero estás bajo un paraguas mayor también, a veces. Hai, perdón, sí. Desde hai, creo recordar, 4 ou 5 anos, houbo un intento de facer unha federación de asociacións nacionais e que estaba aberta tamén a outro tipo de, incluso de sindicatos, tal. En principio está parado, non está, creo que Óscar, non, Óscar Vidal, non? Creo que ti sabías algo máis desto, non? De feito, creo que estabas aí vinculado co tema. Pero hai, Non xa sei che digo, está pero parada. bueno, está parado. A ver, para facer o carné a nivel sindicato e bueno, un pouco apoio legal fora do que nós queremos facer, porque ao final vamos a facer un pouquiño mesmo a nivel local. Antes había o Sindicato de Xornalistas de Galicia e, bueno, pois xa sabedes como acabou, non? Dun día pa outro deixaron de coller o teléfono e acabouse o sindicato. A raíz deso, a única forma que deixou a Federación de Sindicatos de Xornalistas ou algo polo estilo, xa non me acordo como é, que está centralizada en Madrid, decía que a única maneira de facelo en comunidades autónomas que non tiñan apoio era facelo por medio da Rioja. Na Rioja centralizaban a xente de Galicia, a xente das Canarias e a xente de, bueno, pois non sei que outra comunidade autónoma non tiña, e entonces había que facer o carné de prensa internacional, o IFJ, creo que era, International Federation of Journalists, bueno, e era a única maneira de federarse, por decirlo así. Pero bueno, nós supoño que estamos facendo Sí, un pouco mesmo para facelo aquí É algo que a nivel está local. que por agora mesmo non existe nin Claro, funciona. non, eles viñeron a decir como que tuveron unha serie de problemas en Madrid cos Excel, coas facturas, con non sei que leria, que están facendo todo dende cero. Entonces polo momento pois está un pouco polo aire. Eu si sei algo máis, pois se alguén lle interesa ou que sexa, pois eu dou máis información dos sindicatos, pero De todos modos, para registrarnos, si queremos en el Ministerio de Interior como asociaciones de ámbito nacional podemos hacerlo, es tan solo presentar todo en el Ministerio de Interior, ya lo hemos hecho nosotros en varias ocasiones desde el despacho, así que no hay ningún problema. Claro, un pouco porque ese carnet tenga ya no solo una cobertura regional, sino que tenga, al menos en el ámbito del país. Nosotros eso en su momento también lo planteamos, pero Sí, vamos a constituir. La idea era empezar. Ya. ¿Sabes? No, lo hemos hablado. La idea era empezar e comenzar de algún xeito aquí en Galicia, e despois, se a cousa vai a máis, pois pódese estudar outras historias. Eso está solo el Ministerio. Pero bueno, sí é certo que todo isto comezou, pois, o que falábamos sempre, que parece mentira que en outras comunidades que haxa unhas asociacións profesionais, e en Galiza nunca houbo, e os intentos que houbo pois quedaron en cero. Miguel, Entón, bueno, de todos os xeitos, eu quería destacar que xustamente a raíz desa pregunta, nos propios estatutos ven recollidos esos puntos que é que a nosa asociación se poda federar con outras asociacións, sí, tanto de ámbito autonómico como nacional. Exacto, sí. Quero dicir que o que estamos facendo nós aquí se inscribe nun ámbito galego para rexirnos, non? Pero creo que tamén lendo os estatutos con tranquilidade tampouco hai nada que poña que se non eres galego non te podes rexistrar, nin se non traballas en Galicia non te podes rexistrar, simplemente unha asociación. Ojalá veñan xente de Canarias que queira pagar a cuota de Galicia, sabes? Quero dicir, No, que non hai... Perdón, é que outro día o colega de Bueno, Lugo sí, se falou da xente do Bierzo. De que había xente do Bierzo que estaba interesada en vir aquí en asociarse en Galicia porque pensaban que tiña máis relación con Galicia que con Castilla, non? Entón, pero quero dicir que nos propios estatutos ven a nós facemos o noso. E despois si hai unha federación maior ou agruparse, non? Porque ademais creo que Riopa tuvo conversación xa con unha asociación que sería parella a que estamos fundando nós en Asturias, non? Xa falaches con EDAD, quero dicir, xa hai asociacións, porque estes mesmos estatutos foron traballados un pouco con base a outros estatutos de outras asociacións que xa nos levan camiño por diante feito noutras autonomías, e entón a partir de aquí pois creo que vén recollido nos estatutos que nos podamos federar e demais, pero sería un paso máis despois de consolidar a nosa. Alguén quere preguntar algo máis? Bueno, pois a idea é tirar pa diante. Así que, o dito, gracias pola vosa axuda, sobre todo, e teredes noticias. <laughs> Teremos noticias todos. Agardo que nos próximos meses, como falamos antes, como comentamos antes, entre xaneiro e marzo, abril, pois a idea sería que comenzáramos xa con unha cuota para xa, en fin. Pero bueno. Ahí sería interesante, yo estuve un poco para el tema de la... porque también hay que presentar, ya sabemos cómo se haciendo, ¿no? Es decir, aquí hay que presentar toda la asociación. Lo que interesante sería una cuota a través de una transferencia bancaria, que, unas cuentas, igual que hace cualquier tipo de asociación, incluso demás. ¿Para qué? Porque eso tiene que luego tenemos que pasarlo nosotros y pasarlo a Hacienda. Ten en cuenta que todo esto está controlado para evitarnos problemas con las facturas y demás, porque efectivamente al final es una situación complicada. Entonces, ni yo, disculpa, ni Bizum, ni ingresos en efectivo, ni nada que se le parezca, porque aparte luego para presentar las cuentas a los asociados también tenemos que presentarlas. Entonces, al presentarlas tendremos que tener todo controlado y no sirve cualquier cosa. ¿Por qué? Porque lo más importante es los dineros, como todo el mundo siempre dice, que tenerlo bastante controlado, porque siempre es la fuente de las circunstancias extrañas, ¿no? Entonces, si sois tan amables, y yo creo que lo deberíais pedir, una cuenta bancaria donde se pueda hacer una transferencia, se le manda una remisa en una fecha que se diga, para que la gente también tenga capacidad económica para poderlo asumir se puede decir entre el 1 y el 5 de, yo qué sé, de marzo, por ejemplo, y efectivamente hacer una remisa. Se podría, perdona, esa cuota se podría dividir durante el año en dos o tres, por ejemplo, para si alguien dice, bueno, pues mira, a mí por favor pasándolo en tres. Se puede dividir tan solo en las remesas, es decir, la remesa, y os lo digo porque, claro, yo como siempre pensando en la economía, ten en cuenta que cada remesa nos cuesta dinero, nada más, y me parece que son 8 euros por cada remesa, es decir, por cada cuota, es decir, por cuántas... Eso no sé cómo habéis negociado las cuentas, pero a mí es lo que me cobran. Cuando realmente... No, no, por un pago no, por la remesa. Por la remesa. Es decir, cada remesa tiene un coste. Cuanto menos remesas, menos costes. Y se puede hacer lo que digáis, lo que pasa es que eso, lo que teníamos que tener, y para protección de datos, ya sé que esto ya es... En la protección de datos deberíamos pasar una documentación donde efectivamente... Sí, por el tema de eso también te lo pasaremos para que lo facilites, que efectivamente cubrir los datos de la cuenta bancaria y que permitís que hagamos, pues eso, una remesa para solicitar esa cuota. Lo que sí que es cierto, y esto sí que ya voy, que cuando lo hagamos, decir qué fecha viene bien o no, porque como vengan de vueltas algunas, las cantidades pueden ser... ¿vale? Os lo digo porque esto es una forma de operar que pasa, es que pasa mucho. Entonces, para evitarnos gastos superfluos... Pero sí podemos, por ejemplo, poner entre enero y marzo, que es, o tiene que ser una fecha... Es que tienes que pasarla, tenemos que decidir cuándo pasamos la cuota, porque es cuando se hace la remesa. De acuerdo. Porque la intención es hacer solo una remesa. Vale. Para, si se puede, oye, yo sugiero y los demás hacéis, yo no tengo ningún tipo de... Tan solo os comento lo que pasa, porque por eso ahora que se está empezando, a lo mejor después cuando ya tengáis unos ingresos excesivos os va a dar igual cuando efectivamente pasan las cuotas. Pero efectivamente, ahora que estamos empezando, cualquier euro pues puede ayudar a mantener cualquier tipo de situación. De acuerdo. Sí quería comentaros outra cosita tamén, que a raíz tamén de lo que comentaba antes Óscar. Este es un equipo de directivo, entre comillas, fundacional. Entonces, a nosa idea era botar esto a andar, ok? Entonces, supoño que dentro de non sei cando, X meses, faremos unha primeira asamblea, que eso sí o sabía Óscar, que vos lo diga, unha. primeira asamblea, sabes? Asamblea Xeral, hai que mencionalo aínda, porque, bueno, supoño que nos teremos que volver a reunirnos, porque estamos aí un pouco... Sí, una junta de gobierno, digamos que la junta de gobierno sería nosotros y luego se convocaría temporal, una asamblea. Sí, bueno, bueno, temporal por esto, lo que porque sea. hai que quitalo pa diante e xa está, non ten ningún tipo de outra vinculación, nin futura, nin nada polo estilo. O que se pretende é facer a xeral donde quitemos unha mesa de idade, unha votación posterior e aí xa pois votaríamos. Entendo que se ten que presentar tamén, non? A xente, eu quero ser presidente ou, bueno, non sei como irá, pero bueno, eso vámoslo mirando. E de aí pois saldrá un pouco a definitivo, ou polo menos temporal, claro, que poñamos nós que dure. Claro, pero saber os socios, o sea, primero claro, ter cerrado os socios. Entonces, eu non sei se temos que esperar a facelo entre xaneiro e marzo, sí, esta idea posterior, bueno, non... Una vez que tengamos unos socios, Los socios, ¿no? Sí, sí. O sea, primero cada socio. Claro, a miña dúbida é si os socios xa teñen que ter pagada unha cuota ou con decir eu quero ser socio. Vamos a ver, la cuota de socios, digamos, uno de los requisitos para efectivamente ser socio es pagar la cuota. Por consiguiente, efectivamente hay que abonar esa cantidad. Podemos, lo que sí que es cierto, que de entrada, como efectivamente a lo mejor no tenemos las cuentas bancarias oportunas, claro, que el socio tenga una cuenta bancaria para hacer el aporte económico. Podemos poner, pues, desde enero a marzo, poner una fecha, no tampoco, y que efectivamente ese primer ingreso que se haga con relación a la cuota de entrada, sí. pues sea en una cuenta bancaria que tengáis dispuestas en la asociación. Entonces así de entrada ya tenemos el socio. La gente que quiera, luego, Iríamos y luego la gente que vaya evolucionando, efectivamente podemos tener socios del Bierzo si quieren incorporarse en abril, mayo, pues bueno, está claro que también tenemos que coger y establecer un plazo para la constitución de una nueva una junta o mantener esta. También es cierto que a veces el empuje es de entrada y después cuando surja, surja. Sí. Es decir, tampoco es la claridad con la que hay que exponer las cosas es que la gente entienda lo que se está haciendo, tampoco es... Sí. Bueno, pois Pero bueno, eso, tedes algo máis? Unha cosa, una cosa que me gustaría, porque, o sea, en el grupo este somos 121 personas. Se supone que... ¿Me escuchas, digo? Sí. Digo, se supone que más o menos todos queremos estar en la asociación, ¿no? No. Bueno, No. no, no todos a lo mejor. Vale, yo lo que quería preguntar es, ¿la financiación de la asociación es exclusivamente con las cuotas? A ver, en un principio debería de ser esa. Lo que pasa es que nosotros también estamos buscando lo que hablábamos antes, outro tipo de financiación que veña, pois, claro. Sempre falo si isto é aprobado por vos, é dicir, nós queremos continuar con esto. Si vos decidides que o sea, si todo o total da xente aproba efectivamente que levemos a cabo esa exposición tal e como se fixo o ano pasado, pois esa sería tamén outra forma de financiarnos. Claro, non vamos vender camisetas nin tal, pero bueno, pódense buscar outro tipo de historias que sei eu. Subvenciones, también hay subvenciones. Subvenciones. Claro, eso es lo que iba a preguntar, si, Entonces, bueno, intentaremos. Sí, justamente lo hemos hablado, es decir, trataremos de buscar subvenciones a través de la Xunta, lo que podamos obtener. Obviamente, las fuentes de financiación, las que consigamos, pues son para enriquecer más la asociación y poder mantenerla por los recursos que tenga, ¿no? La cuota siempre es necesaria para entrar en un sitio, independientemente de que 50 euros tampoco es que efectivamente vaya a sustentar nada. En principio no hay ni locales, no hay nada, así pues tampoco genera más gasto que el justo y necesario. Ah. Perdona, yo lo que podíamos hacer, lo que podíamos hacer ahora, de aquí hasta a enero, es un formulario de inscripción de la asociación y pasarlo en el WhatsApp. En el grupo pasado. Sí, con el número de cuenta de la asociación. Sí. Y poner que del 1 de enero al 30 de marzo, el que quiera hacerse la asociación, que ingrese los 50 pavos. Yo creo que, y así sabemos quién va a estar en la asociación, quién no. Sí. Y después, que lo domiciliamos, que hacemos lo que sea, ya está. Yo lo primer año, el primer recibo, sí, que sea el mismo socio que haga el ingreso. Pero es que sería como una inscripción, ¿no? Correcto. Exacto. No, no como un recibo. Lo que hay que hacer. Lo que pasa es que para que en el futuro podamos ya hacer los ingresos oportunos, el primero no, pues luego se decía, el primero que hacéis el ingreso y vosotros tal. Y con el, obviamente, con ese escrito que podemos hacer con protección de datos, que hay que tenemos que tener cuidado por el tema de protección de datos, Efectivamente, pasar... Que se mande a un correo de la asociación. Sí. Que haga el ingreso y se manda. Sí, porque el WhatsApp que tenemos que tener cuidado cómo se utiliza ese WhatsApp también. Sí, pero bueno, ahí datos personales ahí no hay. Vale, eso también, no estoy ahí, por lo siguiente no sé lo que hay, pero tener cuidado porque hoy en día tenemos más de... Ahí pasa el formulario para que la gente lo coja, lo descargue. Sí. Y después... Y después ya... Pero no a través del WhatsApp. De correo. Pero no a través del WhatsApp. No. Vale. Si no, mientras no hagáis eso me parece bien. No, porque eso, cuidado con ese tema. No, Agus, creo que quería preguntar algo relacionado con eso, si vai haber algunha canle oficial de comunicación, se vai ser a través de Me Pasas a Foto ou... No, faremos, a ver, Me Pasas la Foto é un grupo, como todos sabedes, desde hai uns cuantos anos, que se fixo precisamente para aglutinar un pouco o total dos fotógrafos que traballábamos en Galicia. Pero claro, eso non ten nada que ver coa asociación. Entón, co tema da asociación, pois buscaremos outro canal, outro canal. Correo electrónico ou tamén en plan información, pois pode estar ben tamén ter outra canle de WhatsApp. Pero bueno, en principio pero non me paséis información. Una vez que estemos asociados. Exacto. Los asociados, pois habrá un canal, habrá unha canle. Tema asociación, habrá unha canle especial, como digo, sí. Fernando, sí. perdón. Que aclarases también, porque la exposición que se hace de ingresos es muy grande, sí. Si los socios participan, genial, pero si hay gente que no es socia y participa, que sepa que ese dinero va para la Claro. Sí, eso es importante. O sea, el tema exposición está abierto a quien quiera participar de nuestro ámbito, pero los ingresos está claro que van a ir, en principio... No, al principio no. Sí, bueno, en el principio me refería, quería referirme a si non se decide outra cousa, é dicir, porque o mellor chega a próxima asamblea e a xente di no, é que queremos que os ingresos que se dividan os totales 707.000 pavos entre os 100 que participan, entre os 70 que participamos. Sí, incluso eu... Pode ser, pero bueno, en el principio era por ese dinero. Claro, pero a idea é financiar. Que digo que incluso Perdona, déxame acabar e xa sigues. Quería comentarvos tamén que, bueno, que a próxima exposición, si se leva a cabo, será comisariada tamén por Fernando, porque a verdad que o tipo se le curró mucho, estuvo sempre aí montando, desmontando e sempre aberto a todo tipo de actuacións de todo tipo. E se había que desnudar, tamén te desnudaba. Óscar, perdona. No, digo, perdón, que incluso que se podría discutir de cara a futuro é que esa exposición estivera pechada só a socios ou que siga tendo o carácter aberto que ten ahora, pero sería unha cousa de discutir a futuro, obviamente. Eso é algo que temos que comentar, si queremos pois, sí, comenta. La foto, sí. Agora vamos a salir un momentiño, vamos a facer un receso antes da charla de José e vamos os que estamos presentes, vamos a facer unha foto fora, pero eso, a xente que, sí, espera un momentiño. A xente que falta por cubrir os papeis, el... Ya está todo. Vale. Había outra cousa máis que me decía Ramón. A ver, o tema da exposición. O ano pasado, ou hai 2 anos, fíxose cunha temática aberta, precisamente porque o que precisábamos era de material. Se poñíamos un tema, iba a ser máis acotado e a xente iba a ser máis difícil que tivera fotos sobre algo en concreto. En principio este ano, ou a próxima edición, perdón, este ano non, a próxima edición, cando sexa, en principio temos pensado manter igual, pero pódese debatir tamén si queredes que se concrete todo nunha temática en especial ou sobre algo en concreto, ou que sei eu, exposición sobre o deporte, sobre el arte rural, que sei eu. Eso se pode comentar e se pode debatir, porque é unha proposta que bueno, agora estase facendo os primeiros contactos para facer a exposición, pero que a temática témolo que ter claro entre todos e decidilo entre todos, eh? E eso está aberto, é dicir que si queredes aportar ideas e tal, pois pódese debatir. Perdona. Me gustaría que el abogado comentara unha cosa que le acabo de dicir, por favor. Sí, vamos a ver, antes ya comenté que efectivamente los defensa de los intereses que tengáis seremos nosotros los que efectivamente podamos defenderlos. Me comentan por parte de que efectivamente si tenéis algún problema en algún lugar que no os dejan pasar o que tengáis algún problema de carácter legal en cualquier índole, relación laboral o en relaciones de vuestro ejercicio profesional, todo ese vínculo que realmente necesitemos o necesitéis, estaremos cubriéndoos en esas necesidades. Es decir, si de repente pues, en unos disturbios pues, estáis metidos en medio y tenéis algún problema, estaríamos también ahí defendiendo los intereses vuestros, por supuesto. Es decir, nosotros siempre aplicaremos el descuento por el tema de asociaciones que efectivamente tengáis en esa necesidad. Es decir, lo que sí que está claro es que no solo en el ámbito laboral, porque yo me centré en ese porque efectivamente sé que es el que os preocupa, pero independientemente de ese, si existe cualquier tipo de vínculo en el que vosotros estáis inmersos y efectivamente necesitáis cualquier tipo de defensa, estamos aquí para poderos prestar. José Luis. No, importante poner no grupo, no, que es lo que tenemos. A dirección, teléfono y todo. Sí, por supuesto. Sí, no, lo que vamos a... Tendréis... Sí, lo que pasa es que justamente es eso, en el grupo que... Lo que pasa es que tampoco, yo creo que hay que centrar, y disculpadme que esté un poco pesado con la ley de protección de datos, es que hemos visto sanciones, ella ha visto sanciones gordas, pero gordas de gordas. Y lo que no quiero es que ninguna asociación ni nada que nosotros estemos por el medio pueda tener que pagar esas cantidades, ¿vale? Entonces, efectivamente lo haremos todo cuando en un momento dado tengamos ya unos canales seguros que nadie pueda denunciar ni que nadie pueda sentirse herido, ya, porque lo digo así, porque la gente la piel la tiene muy fina. No me estoy de verdad, es decir, así pues, ¿por qué me mandas esto a mí si efectivamente yo no formo parte de esto? Y de repente nos denuncian. No es la primera ni la última que voy a tener. No, es que no es que pase, es que todavía estamos ayer justamente por la tarde hablando de este tema y son 600.000 euros, así de claro, ¿vale? Vale, entonces, que no sería nuestro caso, pero sí que es cierto... Bueno. No, siempre eso, tenemos que tener cuidado eso, lo que dice él, y lo intentaremos. Es decir, todos los, cuando enviéis algún tema privado o algún tema vuestro propio, hagámoslo siempre en privado y sí, porque hay gente y que directamente no... o con alguno de la directiva o tal, o contigo o con el despacho directamente, que nuestros canales sí que están, es decir, si nuestros correo electrónico aparecerá tal. Nuestros canales están seguros. Yo por ahora, como no los veo y no los controlo, que no tengo que hacerlo, pero quiero decir que no estoy inmerso, no sé lo que estáis transmitiendo. Lo que sí que es cierto es que la asociación, ya cuando efectivamente toma el paso y hay gente que está y otra que no está, hay gente que efectivamente puede sentirse herida. No sé la palabra que utilizar más correcta, pero sí, por eso. No, de cualquier forma, en su momento, cuando todo vaya cogiendo carrerilla, pues tendremos todo ya eso, controlado, ordenado y controlado, sabréis los teléfonos, etc. Hola. No, yo solo indicaros que la foto que nos vamos a hacer ahora, la Ciudad de la Cultura nos cedió este espacio gratuitamente. Eso. Lo único que nos pide es que nos hagamos una foto diciendo que la Asamblea Fundacional se celebró aquí para subir nuestras redes sociales. Lo digo, si alguien no quiere salir una foto o cualquier historia, que sepáis que es para... Es para lo que es la foto. Así que logo, se pregunta xa remate, despois ven o taller, non? Sí. Bueno, porque eu non sei se é o momento de introducir, pero quería rogar a valoración en algún momento, que supoño que non será agora, habrá que votar todo iso, pero que xa comentaba antes con algún compañeiro, non? Que en relación a Galicia en Foco, que agora que nace a asociación, pois que estaría, eu creo que moi ben intentar pois tecer unha rede de colaboración coa xente do Club de Prensa de Ferrol, non? Porque o ano que vén cúmplense 35 anos, e penso que é un valor moi grande a nivel documental, e a xente que está á fronte, pois a verdade, son persoas moi maiores, que hai moita participación tamén no certame, entón, bueno, penso que podría vale, estar moi ben valorar, pois colaborar con eles para darlle un pulo tamén ao certame e poñer en valor pois, todo ese archivo a nivel documental que é a historia da Sí, no, efectivamente, certo. Todos os temas, a verdad que é simplemente comentalo e establecer contactos e levar a cabo pois o que queiramos, é dicir, Óscar tamén creo que tamén ten tes algún trato directo tamén con Galicia en Foco, non? Algo así. No, ahora mismo non. Ahora mismo no. No, a ver, perdón, perdón. No, eu pensei que sí. Sí, non quero desviar o tema, pero quero dicir, sí que hai unha serie de problemas nese certame obvios por unha xestión un pouco. deficitaria e sí que nós unha vez nos pusimos en contacto con eles e non recibimos sí, demasiado feedback e entón o paramos aí, pero bueno, se pode retomar dende a asociación, obviamente. No, perdona, pero sí. como aí no, hubo un intento de pues, estaba así. Sí, hubo un intento, pero non foi non, Es que hai que tener en cuenta que la gente que gestiona eso, primero no son ni fotoperiodistas, y luego aparte son ya gente que está jubilada del mundo de la comunicación, ¿no? No me oye, me oís. Bueno, Sí, Kiko, Claro, Kiko precisamente é de Ferrol e hai moito tempo que El tema es que esta gente no son ni fotoperiodistas, ni siquiera, bueno, el 80% son jubilados de la comunicación, de la radio, de medios y tal. Y algunos entre los tratamientos y tal no tienen absolutamente tiempo. Ya veis que a los que estáis convocados, pues estáis convocados a destiempo, sin unas fechas concretas, es un poco desastre. Yo sé que Óscar y Brais estuvieron hablando con ellos, pero se sintieron como un poco, uy, no, esto es lo nuestro y llevamos tantos años haciéndolo y tal. ¿Qué pasa? Que a lo mejor desde la asociación, con un apoyo más profesional, con una visión de más de fotoperiodistas, sí tienen más... Es decir, bueno, pues nos vamos a sentir un poco más apoyados, ¿no? El problema que tienen es que no tienen No gente. quieren, claro. Y luego, allí mismo en Ferrol, ellos han propuesto a varias personas, pero que estamos hasta aquí de mil cosas, y entonces no puedes hacer las cosas. Entonces, desde que murió Luis Mera, que es el que movía el rollo con tiempo, y pues es una debacle aquello, ¿no? Pero bueno, está bien lo que dice Brais, desde la asociación se puede mover con Sí, otra visión más, por o valor más que ten, profesional. sobre todo por o valor que ten Exactamente. histórico ese certame que Son 35 años, es un archivo bastante potente, que no sé cómo lo tienen. No sé cómo lo tienen, pero son 35 años de fotoperiodismo que da para hacer algo muy potente. Incluso recordar, como hablábamos antes en el tema de recordar a los veteranos y tal, pues es un momento muy potente también para decir, bueno, pues recordamos a fulano y a mengano, que se puede hacer. Es una idea. Ahora que viene el tema ahora de la exposición de Galicia en Foco, que vendrá ahora y tal, pues es un momento de contactar otra vez y volver. Bueno, y también Yo estoy ahí, vamos. No, que en Galicia en Foco nunca ganó ninguna mujer, no sé por qué será el asunto, vamos a tener que presentarnos más, ¿verdad? Esa reivindicación la hizo Vanessa el año Esa pasado. Vanessa me lo estaba soplando aquí. Cada año que seguimos sin ganar, nunca, en Seguimos sin ganar, creo que Nunca. hai que revisar algo. Bueno, Venga, siempre gana Brais Lorenzo. Hacemos la foto, hacemos un receso y en 10 minutos, José, 10 minutos. En 10 minutos, volvo.